Moi boas celtistas e benvidos outro xoves máis aquí a Banca Balaídos para vivir outro partido de Europa League. Esta noite recibiremos ao Bolonia nun encontro moi especial ao ritmo de Jorge Zeta, que actuará antes do partido coa súa canción Voltarei. Unha canción sobre emigración pola que estaremos preguntando na previa. Así que non hai tempo que perder e dentro, Inside. Claro, ese es el momento. Tenemos que ir corriendo, si queremos hacer una más es ya, si no nada. 3 minutos y volvemos a hacer un ensayo. Vale. Para min, nervios, desde fai unha semana. Cheguei aquí o primeiro día, quedei fora, mirando, dicindo, isto é enorme, moitísima xente que colle aquí. E a probabilidade que un músico toque nun estadio non é moi alta tampouco ao largo da vida. Poder estar aquí é unha ilusión, creo que todos estamos como moi ilusionados. Bueno, xa cando me chamou Jar, xa fui como, hola, colaboración increíble. E claro, traer isto aquí, como, non sei, teño a sensación de que é como un soño que non é real aínda de todo. Mañán dareime cuenta. A ver, como gallegos, creo que todos temos cerca a emigración, se non directamente na nosa familia, compañeiros, a miña xeración está volvendo a emigrar outra vez, así que, bueno, fala un pouco das emocións que sintes cando estás lonxe do lugar co que te identificas, non? Que é algo máis que nacer aquí, é sentirse de aquí, é eso, é sentir é o que está posto nesta canción. Violín. Este es el amor de mi vida y para mí es un orgullo estar en un sitio tan mítico como Balaídos, porque aquí ha tocado, musicalmente hablando, aquí han estado bandas de las grandes. Entonces, que estemos compartiendo él y yo aquí este momento, pues para mí me llega. Bueno, porque vengo de Cataluña y bueno, yo me dedico un poco como a componer y a hacer cositas de ese estilo. Bueno, pero es que a mí me encanta toda la cultura de Galicia. Desde que soy pequeñito viajé aquí con 5 años y me enamoré. Y cada vez que puedo vengo porque me encanta, vamos. O sea, me parece que esta tierra es de las más ricas de España y no lo digo por quedar bien. O sea, de verdad lo que lo pienso. Pois para mí é moi emocionante cantar aquí porque, bueno, eu fago dende pequeniña, cantar en galego, cantar no estadio da miña cidade, eu son de Vigo, pois a verdad que o corazoncito está ben cheo. Zanfona, que es un instrumento tradicional gallego que llevo desde Francia hace mucho tiempo y nada, y gracias a Jar pues la integró en un tema así más modernito y como veis pues funciona muy bien, igual que el violín. Se puede adaptar a cosas más orquestrales y así para el rap va de lujo también. Pues estoy que no duermo, porque claro, de Celta desde pequeño también y sabes, el fin de pasado ahí abajo y de repente aquí arriba, locura máxima. Estoy muy agradecido a toda esta gente por la oportunidad que se me dio y a disfrutarlo a tope. Soño con voltar a Europa para verte campeón. Espectacular, como sempre, a verdade que sempre é espectacular, toda esta xente animando xuntos, compartilo coa familia, cos amigos, é algo moi especial sempre. Ás 8:15 imos para dentro, animar no quecemento, e nada, logo a menos cuarto actuación, imos con todo. Teño a canción na miña lista de Spotify, e nada, escoito no gimnasio todos os días. No Grape, canción número 1 máis escoitada este ano, non? Non sei se está no top, pero case. Hoxe vai haber actuación de Jorge Zeta antes do partido. 15 minutos antes, voltarei. Estaremos 15 minutos antes na bancada para animar e
disfrutar do temazo que fixo para o Celta Voltarei, e pareceme fenomenal que tanto el como fillas de Casandra estean co Celta a tope. Bueno, eu teño primos en Argentina desde fai, sabe Dios en que anos, igual no 40 ou no 50, cando era aquí a Guerra Civil, marcharon para ali e ainda están ali os meus primos, e de vez en cando veñen aquí a Galicia a vernos. Eu sí, meus avós emigraron os dous a Francia por motivos de traballo tamén. Misma época, Guerra Civil, eran cativos, emigraron con 15 anos. E é bonito que o clube aposte por estas raíces galegas, non? Pola migración, polo galego, é algo que está facendo ben a directiva. A mí recórdame moito o meu avó que xa falleceu, e que viaxaba a Holanda, a Alemania, e a mí estas cousas recórdame moito o meu avó, e me entristece, tamén me orgullece e todo isto, a verdade. É algo simbólico que representamos ahora co fútbol, non? Demostrar, o que digo, estar en Europa, demostrar a identidade do que é o galego, do que é a cidade de Vigo e do que foi a man de obra galega que emigrou para buscarse a vida. O meu avó emigrou a Venezuela con toda a súa familia. Cando volveu a Vigo fun porque nacimos tanto a miña irmán como eu. Pois nada, dende ben pequenos inculcounos a cultura do Celta, todo o que é o Celta, non sei, todo o que significa o escudo. En a casa entón é moi importante, tamén ten significado esa canción de Voltarei, non? Moitísimo significado, xa que, como ben acabo de dicir, é un pouco a historia do meu avó. Marchou para traballar, traer diñeiro, para vivir ben aquí coa súa familia. Sí, os meus avós emigraron a Alemanha, a Suiza, a familia de miña mai que é dun concello de Ourense, que é Sarreaos, migraron todos a Venezuela, Brasil, por aí, buscándose a vida, claro. Volta de novo estranxeiro, volta de novo a fogar. Fusen de amor, te fan en Galicia, pura miseria da miña familia. Ai, ai. Voltarei, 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 voltarei.